O Bloque Nacionalista Galego non se pode permitir 2 anos de interinidade, non se pode permitir unha etapa transitoria de 2 anos. Nós non lle podemos pedir á sociedade galega, mire, estamos en reflexión, falamos a volta de 2 anos. Non, porque nos entendemos que o Bloque Nacionalista Galego ten unha responsabilidade e nos primeiros días xa do novo goberno estase vendo que é liderar a oposición ao Partido Popular. Dicía o Jorquera a semana pasada, eu concordo absolutamente con el, teremos como BNG nos que liderar a oposición ao Partido Popular porque o PSOE anda metido, non? Noutros problemas, co goberno de Madrid, etc. E temos que liderar xa a oposición ao Partido Popular para liderar tamén a volta de 4 anos a alternativa de goberno que o Partido Popular representa en Galicia. Eu creo que o pior que podemos facer como nacionalistas e como organización política é resignarnos a que agora está comezando unha nova etapa, bueno, pois de 8 ou de 12 anos de goberno do Partido Popular. Non ten por que ser así, non? E desde logo debemos traballar como BNG para que non sexa. As listas non se presentaron, en realidade non houbo ninguna que obedecese ou que tivese como denominación algún dos colectivos que fundaron o BNG. Entón iso, eu creo que tamén nos debería conducir a algunha reflexión. Todos defendemos o frontismo en base a unha decisión que se adoptou no ano 82, pero cando hai que definir os puntos de vista internos ou as grandes correntes internas, con ocasión, por exemplo, dunha Asamblea Nacional Extraordinaria como aquí imos ter no próximo 10 de marzo, ninguén concorre como tal. Falei moito, non, cos compañeiros que defenden esta posición, que eu entendo legítimo e respeitável, pero aínda non cheguei a aclararme de por que o defenden. É dicir, cales son as razóns últimas desa incompatibilidade que se descobre agora contra o que é a tradición do Bloque Nacionalista Galego. Imos ver. Beiras foi portavoz nacional e portavoz parlamentario durante 20 anos, non? Daquelas ninguén cuestionou. E máis, eu creo que foi unha boa escolla, que foi unha boa elección. Por qué? Porque se non tivese sido así, o BNG tería desaproveitado durante todos eses anos na oposición o principal estarivel que tiña, a principal plataforma de proxección que tiña cara á sociedade, que era o Parlamento. Eu creo que agora, estando outra vez na oposición, non deberíamos desaproveitar iso. Eu non sei se o portavoz nacional ten que ser o portavoz parlamentario. Paréceme que en todo caso sí debe estar no Parlamento. Pois, efectivamente, eu creo que todos os militantes do BNG deben participar nas asambleas. Seguramente teríamos que pensar tamén como facer unhas asambleas nas que realmente se debata de cuestións políticas, non? E de cuestións políticas que interesen o conxunto da militancia, nos que o conxunto da militancia poda tamén opinar e facer que a súa opinión e o seu punto de vista se vexa reflectido. Pero eu creo que o que a organización sectorial, por exemplo, da xente do BNG que traballa na sanidade, da xente do BNG que traballa, non o deberíamos abandonar. Eu creo que é moi importante a cooperación entre o BNG e os movimentos nacionalistas, os movimentos sociais do nacionalismo, pero penso que o BNG ten que ter, con independencia, por exemplo, do que diga Ciga Saúde, a súa propia política sanitaria, e ten que ter, con independencia do que diga a Mesa, a súa propia política lingüística, e ten que ter, con independencia, sempre colaborando co que diga a Confederación Intersindical Galega, a súa propia política para o mundo do traballo, non? Entón, iso como se fai? Bueno, pois iso faise reforzando que son as organizacións sectoriais do BNG e facendo que, igual que cada militante está nunha localidade, pertence a unha asamblea local e pertence a unha asamblea comarcal, pertenza tamén a unha desas organizacións sectoriais. Por qué? Porque é o que realmente no día a día, polas súas ocupacións, polo seu traballo, polos seus intereses, é onde dunha forma máis eficaz vai poder colaborar, non? E vai poder participar na definición dos obxectivos do bloque. Francamente, penso que son os delegados e as delegadas os que deben decidir co seu voto e os que deben, ademais, facelo con total liberdade, que BNG queren, que equipa de dirección queren para o BNG e que liña política queren para o BNG nos próximos anos. Será despois o seu veredicto e a súa decisión a que nos marque a cada quen, bueno, pois, as liñas dun acordo que, xa digo, ten que ser necesario. Temos que sair do día 10 de maio con acordo. E temos que sair, pase o que pase o 10 de maio, ese é o noso compromiso, ademais, todos detrás, facendo piña detrás da dirección que se haya escollida.